Venga, vamos a continuar cun pasodobre. Un pasodobre de repertorio dos Menidaos. Un pasodobre que fala dun lugar do concello de Melide. Este lugar chámase a Codeseira. Neste lugar naceu unha persoa que non toca con nós, pero nós sin ela non poderíamos tocar. Esta persona é Socorro Cea. É unha persoa que naceu na Codeseira. O día que ela chegou, o día que ela veu este mundo, houve festa na Codeseira, e cando chegou a nós, hubo alegría nos nosos corazones. Así pois, alabai para todos vos, e para Sofi, claro que sí, festa na Codeseira. Esta é a festa na Codeseira. E agora, deixamos a Codeseira, deixamos Melide, vámonos un pouco.